Un espectáculo de circo inaugura mañá a programación das festas do Carme de Rianxo e márcase no Rian Clown, que prevé unha actuación diaria dirixida a público familiar. Ademais das actividades para os máis pequenos, a música ocupa un lugar destacado na programación festiva, con concertos de bandas de música, grupos tradicionais e orquestras. Más cativos temos un festival de circo na rúa, o Rian Clown, que xa é a quinta edición, na que todos os días temos unha actuación. Empezamos os xoves aquí na plaza no Campo de Arriba, con a actuación dunha maravillosa con espectáculo aéreo, e despois os seguintes actuacións na praciña. Despois, en canto a... temos concertos de música da banda de Barro, máis do Concello de Rianxo. O domingo temos o grupo Atajea, de Serradoutes. E logo, pois, temos tamén o típico de festas, as orquestas, no que intentamos, pois, dende as máis modernas ao que ven sendo un clásico como os satélites, que as persoas maiores pois, nos agradeceron en gran medida que os trouxéramos. O día grande será o domingo, cun mercado de artesanía e a tradicional procesión marítima, que este ano inclúe un encontro moi especial no medio da ría. Conseguimos facer a procesión marítima e organizámonos para facer unha xuntanza no medio da ría, o Caprixen do Carme de Carril e máis cada Vila Xoán. Xuntarémonos no medio da ría as tres vírgenes. O concerto de Treixadura porá o broche final a estes festexos que dende o Concello agardan que contribúan a atraer gran número de visitantes a esta vila mariñeira. Eu animo a todos, non só a todos os veciños e veciñas, sino tamén a quen nos queira visitar durante estes días, a que o faga e a que veña a disfrutar non só de Rianxo, senón ademais da programación que nos teñen preparado.